Esta é a zona de paso de gran parte dos escolares que van ao colexio máis ao instituto. Entón, unha das cuestións máis graves é o risco a potencial ao que se pode estar sometendo, porque non hai ninguna señalización de zonas máis perigosas ou de zonas utilizables. Vamos a ver, unha carballeira desta, si teño que facer, o ideal sería facer un estudio pormenorizado dos árboles. O sea, hai ferramentas, hai o que un resistógrafo que simplemente é un aparato, lle metes unha barrena e a barrena vai ir furando pouco a pouco o que é a madeira. Non lle faz ferida prácticamente ninguna. Pero o que te vai marcar, te marca unha gráfica como se forma un electrocardiograma que te vai marcar e en función da densidade da madeira que haxa habrá máis picos ou menos picos. Se te vai indicar realmente a capacidade que ten esa madeira de soportar o que é o peso do árbol. Eso o sistema máis barato que un resistógrafo. Logo te xa aparatos que moitísimos máis modernos que te poden dar unha imagen en 3D do que valoran sempre o que é a densidade da madeira. Que hai que facer nunha carballeira destas? Facer un estudio pormenorizado de árbol por árbol. O árbol non se trata de talalos, pero, por exemplo, árboles que teñen daños mecánicos moi importantes a nivel de, digamos, do primer tercio do árbol, e logo que están nunha zona de tránsito con risco de caída, pois habría que anclalos, habría que reducirlle copa e habría que señalizarlo en certo modo, pois esa zona, mantela como unha masa, eliminar o que é a zona de tránsito, desviar o tránsito por outro lado. E manter a carballeira que é unha pena, é manter todos estes exemplares. Ora, non fai falta que vayas a moitos sitios, pero xa ves como están todos dañados. Fíxate aquela caída que ten, aquel carballo ali abaixo, se te acercas hasta ali abaixo, xa lle ves unha ferida a nivel de abaixo, aquel hueco que ten ali abaixo. Fíxate todo o peso que ten. E date conta que de aí para arriba pode haber tranquilamente 2-3 toneladas de madeira soportada sobre ese punto. Tranquilamente. Falando de costes deste tipo de diagnóstico individualizado de exemplares, podese chegar a un coste por unidad por ter unha idea moi aproximada, pois que non coñecemos o tema. Vamos a ver, que hoxe por hoxe todo isto se poden... Hai escolas de capacitación, por exemplo, a Escola de Capacitación Forestal de Lourizán, claro. Dispón dese aparato, dese resistógrafo. Se pode a Consellería... Chegar a un convenio. Se pode chegar a un convenio e facer un tratamento do que da masa sempre claro. Baixo supervisión técnica. Da igual que sea técnicos da Consellería, técnicos independientes, isto que ser unha amalgama, digamos, de opinións. O facer un estudio pormenorizado, vamos a ver, o resistógrafo, o único daño que pode ter é a barrena que se pode dañar. Fora disso, tampouco é unha prova cara, porque non ten un coste. Logo facer un estudio pormenorizado disto, pues tampouco... Non é... Aparte que hai moitos árboles que non fai falta facerlle o resistógrafo porque realmente xa se ven que están ben, o sea, que tamén vai reducindo o que é o número de árboles que vas a... Claro que vendo aquí xa rapidamente deduces qual é o que está máis enfermo que outro. Máis dañado que ten máis riscos de caída. E logo tes moitos espacios huecos onde podes revegetar sin problema ningún. Tes este espacio, cal é o problema? Compatibilizar usos desta carballeira con facer festas, meter maquinaria pesada e todo isto, con ter unha carballeira de lecer e de tal, é complicado. O sea, é complicado. Pero bueno, sabes que os árboles teñen grandes daños. Está claro, a ver...